Non fai moito tempo, e non moi lonxe, un mozo, un galego falante, decidiu compartir o seu segredo ca maioría dos mozos que falaban castelán. Fixo un avionciño de papel, e nel puxo o seu segredo. Saiu ao balcón e lanzou. A ti que se te dá tamén a informática, por que non haces nada en derecho? Tenía pensado hacer algo en gallego, pero ya nada me motiva. Hola, tío. Hola. ¿Qué tal te salió el examen de gallego? Bien. ¿La poesía no te recuerda a alguien? No. Pues a mí sí. ¿Y quién? ¿No lo sabes? No. Bueno, tengo que ir. Buah, tío. Hoy estuve con Antía. Pero es que no me he atrevido. Me mole demasiado. Tienes que decirle algo. Es que me falta algo. Me falta algo para dar el paso. O avionciño voou e voou. Pasou a carón de moitos rapaces e rapazas, pero non se decataron. Ata que un día, ela o encontrou. Sacou unha foto, chía unha, e todos o viron. Vamos a ver que se cuenta. Eso é, o galego, o paso adiante. Quero dar o paso. Non sei se sentes o mesmo por mí, pero eu quero. Tío, ¿viste el tuit del otro día? De clase. No lo veo. Hostias. Xa sei o paso que me faltaba. O galego. Acordaste que antes che dixen que non atopaba a motivación? Si, é logo. Xa atopei o seguinte paso. O paso adiante ao galego. E co galego foron quen de dar o paso que lle faltaba. E hoxe, todos nós, pasiño a pasiño, Caminamos para